Antón de Guizá, a ver. Alguén quitou daqui un trasto, pero bueno, aí vai. Ai, coi... Xa está, nada, non. Veña, ese aplauso para nós, por favor. Bueno, iso, para ningún de vos necesita presentación, máis que nada isto é un tema de agradecimentos a él, porque xa debe ser a terceira ou cuarta vez que ven a actividades do Lar de Unta. Estuvo con unha película, Os Gaiteiros do Mar, antes da pandemia, cando iniciábamos esa segunda fase do cineclube. Estivo o ano pasado nas Xornadas Irmandiñas, nese maravilloso lugar que é o Lavadoiro das Cascas, está hoxe aquí coa presentación dun libro que coincide pois un pouco, somos un pouco artistas, o método Luisa Villalta, de homenaxe logo a Luisa Villalta polas letras galegas, non? Que se conmemora este ano. Bueno, matizo eso. Sí. Non é unha homenaxe a Luisa Villalta. Non, vale, logo contaré, non te preocupes, non é unha homenaxe. Entón, bueno, homenaxe ao nós, de alguna maneira, non? Sí, por suposto. Me refiro que a organización por parte do Lar de Unta, non? Bueno, simplemente eso, agradecer tamén a Biblos que nos facilitara ter aquí os libros. Sin máis preámbulos, pois damos a palabra ao verdadeiro protagonista, que é Xurxo Souto hoxe, así que nada. Moitas gracias, Antón. Pois, efectivamente, estou moi contento porque creo que foi no ano 19, tive a sorte de descubrir esta vosa casa, Lar de Unta. Pois temos aquí o documental sobre os gaiteiros do mar, algo que creo que é moi descoñecido. Temos un gran gaiteiro, San Xove, nas épocas onde houve máis traballo, no mar de Irlanda, en Gran Sol, en Terranova, nesas tripulacións tan extensas había algún tripulante, un marinheiro que era gaiteiro. Deu imaginadevos levar a bordo un gaiteiro. Coñecín a dous mestres que ian tocar no Ío, ali no Ío, e teñen a festa do gaiteiro, no carnaval. E xa te tocaxe ali. Non queren comparsas, non queren gaiteiros en cada palco, en cada lugar ten o seu palco, e ali levaron os millores, levaron os areiras, os campaneiros, etc. E os dous rapaciños ian tocar ali, estaban emocionados, pero un tivo que ir ao mar, e foi a Namibia. E onde foi a Terranova. Entón contaban a súa andaina. Imaginamos o que significaría tocar en Nadal, en Terranova, en San Pedro e Miquelón. Era emocionantísimo. Ou en Namibia, na discoteca do portugués, que decían, viñan as rapazas, viñan a min, pensaban, este inventara a música mestiza antes que Manu Chao. E mesmo gravaron un LP que se chamaban As Augas de Gran Sol. Cando había capas moi grandes, cando había males moi terribles, non se podía traballar. Era o único momento que non se podía traballar. Entón, que facían? Tocaban. Agarrados os mamparos como podían, o bombo, efectivamente, era un mamparo do barco, placa a placa, ali ian tocando. Utilizaban media turuxo o chifro do chaleque de salvavidas. Entón, é unha grabación maravillosa, porque está de fondo o propio motor do barco e un fondo máis profundo que é o propio océano. Entón, cando chegamos ali, nesa ocasión dixen, Antón, claro que me gustaría volver aquí para falar de música e falar de poesía. Para aprender ben as cancións betanceiras, a ver para vos. Betanceiros auténticos. Como non son de Betanzos, sempre canto mal. Pero xa vou botar agora para que me digades, así non é? E ao final, canto de la vez. Vamos. Betanzos, que historia ten de tempos atrás, cando non había ninguén, na máis que Larchans. Para ver a parte que non me sei, despois, e o apoteose final. Pobres betanceiros, que vai ser de vos. Hai que pobres betanceiros, que vai ser de nós. Hai que repoñerse contra eses lambos. Hai que lle dar nos cadrís, nos pés e nas mans, por ver se botamos de aquí a tanto Larchan. Un aplauso, non? Pero así non é. Non é de verdade. Sabla, non? Sabla. Ves? Pero non a cantes ainda, porque non temos... Non, para cantar eu non. Non, pero chegará un momento. E non digas iso porque é precisamente a miña antitese deste libro. Non é o método, non é unha homenaxe a Luisa Villalta, é o método Luisa Villalta. Están dedicándolle, como sabemos, entes galegas a Luisa Villalta, maravilloso, fan de Luisa Villalta como narradora, como poeta, como autora teatral, pero creo que non se está entendendo a Luisa Villalta. Luisa Villalta é unha revolucionaria, e di que música e poesía son exactamente o mesmo. O que pasa é que esa parte musical
os especialistas en literatura, os especialistas nunca entran nela, obviana. Por qué? Porque non están formados en literatura. Por exemplo, Luisa Villalta compara a Álvaro Cunqueiro, a todos os profesores de galego, todos os profesores de galego, Álvaro Cunqueiro, con Bela Bartók. Ambos os dous utilizaban elementos populares ou arcaizantes, pero non como unha forma de volta ao pasado, senón como unha forma de modernidade. Entón, claro, todos somos eruditos de Álvaro Cunqueiro, podemos recitar, cantar cancións de Álvaro Cunqueiro, pero que sabemos de Bela Bartók? Clan... E aí chega ese problema. E por iso, neste método Luisa Villalta, recibín algunhas críticas. De quen? Do propio profesorado de literatura, algúns, non moitas, non? Porque senten que estamos tocando algo frívolo, menor. Bueno, vou comezar por orden. Luisa Villalta publicou en 1999 un libro revolucionario, O outro lado da música, a poesía. Pasou totalmente desapercibido, polo que vos dixen. Nese libro di directamente que a literatura galega está mal contada. Non sei se hai algún profesor de galego aquí, alguna profesora. Tanto me ten, dixo outro día na facultade de filosofía. Eu vou aí moita revolución, pero claro, que tamén houve moita autocrítica. Pero non un problema de profesores, un problema da formación que recibimos. A literatura galega está mal contada. Por qué? Porque lle falta música, así de simple. Cale exame. Imos examinarnos. No, a ti se pregunto. A todos, non pasa nada. Cal é o primeiro monumento de literatura galega? Veña, dicir, que sei que sabedes, ánimo, non pasa nada. Veña, digo. E cal é o primeiro gran monumento de literatura galega? Home, moi vencellado tamén con detalles, por suposto. Decidio. A crónica troyana. Bueno, a crónica troyana, efectivamente, pero en concreto as cantigas. A crónica troyana é moi importante, pero as cantigas medievais é un corpus poético referencial en toda Europa. As cantigas é música. As cantigas son letras de cancións. E non sei a vos, para mí no instituto non tiene a cabeza co paralelismo, lei se aprén, dalle que tes, e non poñe unha melodía. Quen ama xenda virxen e de seus fillos honrar, dele será moito honrado no seu ben que non a par. Si ides agora a YouTube e poñedes Santa María, Estrela do Día, que é unha cantiga famosísima, Alfonso X Sabio, a primeira referencia que aparece non é dun grupo galego. Sabes que vos digo, non? Santa María, estrela do día, mostranos vía, pera Deus que nos guía. Non é dun grupo de Madrid, de Cataluña, que son moi eruditos. Non é dun grupo alemán. É dun grupo de Ohio, Detroit, en Estados Unidos. Mirade cando cuidades, un teatro cheo, e unha orquesta medieval, e todo o coro, todo o teatro en pé cantando Santa María, estrela do día. Cando poño isto no instituto, os rapazas, todos os tópicos que ponen con galego, esfarelanse. E hai que nos diga, non, galego, que non sei canto, resulta que no século XXI, en Ohio, Detroit, un teatro en pé cantando. E por qué? Hai unha rapaza que se chama Paulina Selimusinska, unha polaca, non sei se coñeces ti xa. E leva uns anos en Santiago estudiando a lírica medieval. Entón dixen, ai Paulina, que detalle, non, así tides de Polonia, vides para estudiar esta delicateza da nosa literatura, e miron así rabuda e dixenme, un momento, Xurxo, estou aquí porque son especialista en música medieval, e o maior corpus de música medieval, con Occitania e cos cantos en francés, tedelo vos. Se fose especialista en música clásica, estaría en Viena. Xa temos o gran corpus de música medieval e non o sabemos, ou non o valoramos. E era di que estudar as cantigas en música é non entender nada. Por eso nas películas de Hollywood, se poñemos as orellas, pero claro, hai que poñer a orella e estar notar, de cando en vez aparece música cantada en galega, ou música das cantigas. Recordades a xente nova, non? Conan o Bárbaro. Non te acordas de Conan? Non, Schwarzenegger. Porque era o protagonista de unha película que se chamaba Conan o Bárbaro. Ben, pois cando Conan entraba na Torre das Serpes, a película de Hollywood, entraba todo, escoitase baram bam baram bam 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 baram baram bam bam baram bam bam, unha cantiga de Santa María. E non o sabemos. Aquí en Betanzos, que, en un centro telúrico do medioevo, pois sí que se entende. Pero esa realidade tan fecunda está aí. Depois temos a nobleza galega, apoia outro bando, gaña a que estaba aliada con Aragón, e por eso Isabel a Católica, e perdeu Xoana, e por eso era Beltranesa. Entón, o galego desaparece da vida pública, pero os temas da lírica medieval están aí, na música popular. O poema fermosísimo de Mendiño. Sedíame unha ermida de San Simón, cercaron mías ondas que grandes son. Eu atendendo ao meu amigo.
Non hai barqueiro nen remador, morrerei fremoso no mar maior. Non hai barqueiro nin sei remar, morrerei fremosa no alto mar. Sigue na lírica popular. Alá de Muxía. Cantamos. Veñas, antes que estaba nós, Nosa Señora da Barca, Nosa Señora, valeime, que estou no medio do mare. Non hai barqueiro que reme, non hai barqueiro que reme. Este coro. Ai la lelo, ai la lalo, comeza a gromar o coro betanceiro, pouco a pouco, seino. Seguimos co exame, estou falando do libro de Luisa Villalta, outro lado da música a poesía, un libro revolucionario, mover os barcos e onde menos apoio ten é no propio contexto da literatura. Chega o Resurdimento, outro exame. Cal é a gran obra, a primeira obra do Resurdimento? Estamos comenzando. A ver, decidme, por favor, sei que o sabedes. Equivocadvos, non pasa nada. Resurdimento, primeira obra importante. Hey, Cantares Gallegos. Rosalía de Castro. É que é obvio, non? Está campando a música no propio título. Cantares Gallegos. Sabedes que Anxo Angueira entrou onte na Academia Galega e non estaría moi de acordo, porque eu son especialista, pero como sou unha persona prosaica podo contar o que me pete. Entón, Rosalía de Castro, resumido, unha rapaza da pequena burguesía de Santiago e a aldea, e escoitaba as señoras cantando, non? Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar e morro me de soledade. Espere comigo, 1, 2, 3. Campanas de Bastavales, hey! Cando vos oio tocar e morro me de soledade. E cada decía, ai que bonito, apuntaba iso e logo continuaba xa co seu xenio poético. Agora, gracias a Mercedes Peón e toda a revolución das pandereteiras, sabemos algo de Muñeira Bella e funcionan ben os acentos. Campanas de Bastavales! Se non hai música, non entendemos moitas cousas, aparte do propio contexto. En feito, xeron os cantautores, chegou Amancio Prada, maravilloso, que musicou, como sabemos todas, e todos vemos dentro esas músicas, os poemas de Rosalía. Pero cuidado, con todo o respeto a Amancio Prada, fallou a prosodia. Non puxo ben os acentos. Amancio Prada non di campanas. Como di? Di cámpanas. Non nos damos campanas de Bastavales. Música e poesía o mesmo. E ela aplica o Álvaro Cunqueiro, aplica o a Manuel Antonio, e aplica a Eduardo Blanco Amor, e aplica a toda a literatura. Na súa orixe, música e literatura e poesía, ata a chegada da imprenta foron o mesmo. Logo a imprenta naceu unha poesía que se podía ler sen música, que se convertiu en sinónimo de toda a poesía. En cambio, a poesía musicada quedou como un xénero menor. Poño un exemplo. Aquí xa casi ibas polo rego, menos mal que te paraches. Ahora vou non contar. Estou falando en público. Entón boto un par de cantareas, como botamos agora. Non porque para unha actuación, senón como unha ilustración. Todas cantamos. Que cantasen ben, había 2, pero morreron. Si, un chamábase Pavarotti e outro Pucho Bueno. Entón, canto, e é moi normal na miña exposición que despois a persoa que venía despois, sobre todo se de un ámbito académico, se son profesores, profesoras, teña necesidade de facer a brincadeira antes de empezar. E dicía algo así como, eu non vou cantar, Non, de música nada, non. É un contexto que entendemos, porque está na nosa forma de relacións sociais. E eu penso para mí, home, que mostra tan pública de ignorancia. Porque non coñece a ninguén que diga eu de xeografía e historia nada, eu de ortografía nada, non? Pero a música considerase como algo menor, como algo frívolo, desde logo algo que está fora do mundo académico. E así se entende, que non se entende a Luisa Villalta. De que é a culpa de todo isto? Que di Luisa Villalta? Porque a música popular ni sequera é considerada polo mundo académico. A culpa é de Platón. Aristóteles chega ben tamén. Luisa Villalta, logo encontrei outros autores que seguían esta tese, por exemplo, Wisnik, un profesor de São Paulo, en Brasil, dinos Platón na súa república e Aristóteles na súa política ponderaban os instrumentos apolíneos, os instrumentos de corda, baseados na matemática, na proporción.
Se vos fixades, no Pórtico da Gloria só hai instrumentos de corda, poliños, algo de percusión. Pero, por qué? Porque fomentaban a orde, o equilibrio, a estabilidade social. Permitían o logos, permitían falar, cantar. Pero rexeitaban, ignoraban, tíanlle medo aos instrumentos dionisíacos, as trompetas, pa pa para, pa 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 pa, os caeteiros. Por qué? Porque os instrumentos dionisíacos que traen a revolución da festa. E que é a festa? Precisamente a disolución da orde social. É ese momento no que non hai nin altos nin baixos, todo é o mesmo. E esa idea de apartar de ignorancia absoluta do mundo dionisíaco pasa a Igrexa Católica, evidentemente. O pecado, fora. De iso pasa a academia e de aí pasa a universidade. E entón estudamos alta literatura sen un petisco de música. Por se acaso non estades convencidos, porque isto é unha tese así moi breve, fixadevos nun detalle. Os poetas, as poetas, que escriben poesía para a música, non son considerados poetas. Non se lles chama poetas. Como se lles chama? Letristas. Letristas. É que casi desagradable, verdade? Chamalle letristas, grazas, é casi desagradable. Así como hai un oficio que toca as musas, o oficio do artista, e hai, non un oficio non, unha vocación mística, ser artista, a liberdade creativa. E logo hai un oficio moi digno, pero menor, que é artesán. O artesán está a alta poesía, e logo están os letristas. Vedes como está aí? Depois que non nos damos conta. Casi se justifica que digamos con esa frivolidade, ou esa... ou esa facilidade, non, é de música nada, cuidado. Non. E ahora analicemos, estou sempre seguindo a Luisa Villarda, que é o pé deste libro. Quen son os letristas máis prolíficos que fixeron máis letras de cancións da música galega? Empezo. Rosalía de Castro, Curros Enríquez, Celso Emilio Ferreiro, Manuel María. A ver, chámalle letrista a Rosalía de Castro. Claro, esa é a cuestión. As nosas avós, veamos un poquinho, non? As nosas avós, eran iletradas en galego, non tiveron clases en galego, estaba prohibido no franquismo. Sin embargo, coñecían a alta poesía galega, coñecían a Curros Enríquez e coñecían a Rosalía de Castro. Por qué? Por qué? Que o dixo? Por Pucho Buedo e los Tamara. Levaime, airiños, como unha folliña seca. Ou, na aldea lonxana fumegan as tellas, e tras dos petoutos vai pondose o sol. Ou seja, xente iletrada, en galego, coñecía a Curros Enríquez, coñecía a Francisco Añón, e era grazas ao traballo da música lixeira, da música popular. Pero, sin embargo, nunca, en ninguna clase de literatura, a mí ninguén me falou de Prudencio Romo. Por qué? Porque eran músicos. Cando o seu labor de difusión foi absolutamente grandioso. Prudencio Romo e os Tamara, que no ano 64 cambiaron a historia da música galega. E non o sabemos, porque ninguén non o conta. Montré, Suiza. Como sabedes, moitísimas familias galegas emigraron a Suiza. Aí xuntáronse e coincidiron dos grupos galegos nun baile. Por un lado, os Tamara, Pucho Buedo, e por outro lado, los españoles. O grupo do Ferreriño de Horto, de Candela, a gran batería de Horto, onde estaba Lito de Sada e Muñoz de Betanzos. Estabades aí, betanceiros, cambiando a historia do rock and roll. Ben, antes de falar dese encontro prodigioso que cambiou a música galega, hai que falar do contexto. Nos anos 50, os músicos galegos tiveron unha diáspora polo mundo todo. Os españoles, o grupo de Lito de Sada e de Muñoz de Betanzos, chegaron a triunfar en Xapón e gravaron discos en xaponés. E témolos aí, porque está o neto de Lito, que é un historiador famoso. Pero por que marcharon polo mundo? Porque durante a clave de todo isto tivo o arcebispo de Santiago, Monseñor Quiroga Palacios. Vou repetir e dicides vos, non entendo nada. A clave desta diáspora musical tivo o arcebispo de Santiago, Monseñor Quiroga Palacios. Pero dicides, aí está, no, vamos, porque aí xa, claro, non entendo nada, que me estás contando. A clave de toda esta diáspora de música, a ver, Diosinho tocou en Finlandia,
Por exemplo, os Tamara triunfaron, como dixemos na Mitre en Europa, os españoles en Xapón. Acaba de todo isto, tivo o arcebispo Monseñor Quiroga Palacios. Como pode ser o nome? Te parece mentira? Aquí hai xente pouco preparada. Franquismo. Durante toda a cuaresma e durante toda a Semana Santa os músicos non podían tocar. Non se podían facer bailes. Estaba prohibido. Entón que facías? Ou cambiabas de oficio ou marchabas polo mundo. Non había máis opcións que esa. Está en xente dubitativa. Seguimos, non, pero non seguimos co... Podes pasar, No, pero bueno, non presiones aí a xente, seguimos. O que vos decía, os músicos ou cambiaban de oficio ou marcharon polo mundo. O primeiro grupo que saliu era, chamábase Los Celtas de La Coruña. Wow. O seu director era Chemari, José María Velasco. Como era falangista, tiña contactos e podía sair. Entón, xuntou a un grupo que estaba en Candelas, o fillo do Ferreiro de Horto, e apareceron en Tánger, cidade internacional. Imaginadvos, non? Das escuridades da España nacional católica, aparecer en Tánger. Pero chegaron ali e non había contrato. Afortunadamente, o Candelas levaba o bombo da batería preñado de chourizos e de queixos, e así poderon sobrevivir. E logo xa lles foi ben. Seguindo ese rego, apareceron os Tamara, Prudencio Romo, en un Nadal, en Barco en Vigo, e tamén, e chegaron a Tánger igualmente. E os ensaios foron ben, todo iba perfecto. Pero na actuación apareceu un ballet de coas rapazas cos peitos ao aire, espiras. Imaginadevos, non, que contraste da España Nacional Católica aquela exuberancia sexual e sensual. Entón, o paisal, que era menor de edade, era pequeniño ainda, empezou a dicir: pero ti biches, neno, biches. Non foi capaz de tocar. O seguinte día puxaronlle un pano por diante e aí empezou a grande carreira exitosa dos Tamara polo mundo adiante. Pero esta é toda unha epopea por contar e por narrar. Como vedes, os nomes, excepto os Tamara, que era o nome do antigo río Tambre, eran nomes hispánicos. Los españoles, los magos de España, los mayorales, porque era o que esperaban na mitad de Europa, no centro de Europa, non sabía nada que existía Galiza. Eles buscaban eses tópicos especiais. Ben, e con sobre iso, sobre esa epopea, bueno, que toca un pouco, bueno, contar igual. Aí presta por foi a Cogo. Sobre esa epopea ten un momento así simbólico absoluto, que foi os españoles non só gravaron un disco en Xapón, foron un grupo de referencia en Xapón. Insisto, que están as grabacións que conserva o seu neto Lito de Sada cantando en xaponés. E tiraron por outros grupos galegos esta zona. Entón contábame Alvarito Pita que el cos mayorales foi tocar a Xapón tamén. E coincidiu que estiven nunha cidade no que había unhas semanas a tocar nos españoles, en o mesmo hotel. E entón, cando entrou polo hotel, dixeron: é vostede Alvarito Pita? Son. Pois Lito de Sada acaba de deixarlle esta mensaxe. O meu amigo Lito, por favor, no outro lado do mundo, veña, páseme a mensaxe, estou emocionadísimo. No, pero dixo que, por favor, que lle tiña que ler eu directamente. Bueno, pues lea un momento. A mensaxe un pouco escatolóxica, pero é o documento. A mensaxe dicía: Albalito vai tomar por lucro. Dominio planetario dos bosques galegos, nomeadamente na mitad de Europa. Ben, estamos en Montreux, Suiza, un baile para emigrantes galegos. Ahora viñan dos grupos, los españoles, destas mariñas, los Tamara, de Noia, pero con vocalista coruñés, con Pucho Buedo, están ali, coinciden, un baile maravilloso. Claro, temos que imaginarnos o que era a emigración, as condicións dos nosos avós, das nosas aboas, que estiveron por Suiza, e ese encontrarse con músicos da terra. En ese momento, en Candelas, ten aí unha iluminación e vou cantar esta canción. Unha canción que lle aprendera Manso. Manso era un traballador de Bazán, que nos descansos gustaba a música, e, mentre que estaba ali tomando bocadillo, armaba a melodía. E contou a canción, que era: Galicia, que bonita son as túas festas, que mozas garridas, enamoro delas. Veña que sabedes: queren como naide, son agarimosas, divino tesouro desta terra nosa. Non estamos no lar de Unte, estamos en Suiza, Montreux, no ano 64. Imaginade a reacción do público. Parouse o baile, emoción absoluta, conmoción, tiveron que tocar a canción 5 veces, foi un punto de inflexión. E Prudencio dixo: mi madriña, imos gravar esta peza. Gravarona, a compañía non quería gravala, de cara a ver, pero foi un boom.
E entón a compañía pediulles que fixesen música en galego para ese mercado inmenso. E estaban preparados. E estaban preparados para ofrecerles, insisto, como vos dicía antes, a máis alta literatura. A Rosalía, a Curros e a Francisco Añón. Por qué? Contóme Prudencio Romo, que era no Instituto de Noia, podía consultar na biblioteca todos os libros, excepto un andel, que era entrando a man dereita, que tiña libros en galego e que non se podían ler. ¡Oh! Claro, chámanos a atención hoxe en día, pero eran prácticas normais do franquismo. Tiñan libros en galego e non se podían ler. Que pasaba? A atracción polo prohibido. Basta que non se podesen ler, e cando non estaba o conserxo, ras, devorase toda esa literatura. E entón, eses discos, na fermosa Galicia, ano 1975, onde aparecen eses clásicos. Levaime, airiños, como unha folliña seca. Cancións eternas. Na voz de Pucho Uedo, a enfermidade de Añón, etc. Non só iso. Foi tanto boom que logo chegou outro disco que era Miña Galicia Verde, que ese disco leva unha introducción de Celso Emilio Ferreiro. E Celso Emilio Ferreiro, seguindo o método de Luisa Villalta, que se coñecer, dixo: a poesía naceu para ser cantada, directamente. E estaba orgulloso das versións que estaban facendo os Tamara. E dixo Celso Emilio Ferreiro: tranquilos, nenos, que da censura xa me ocupo eu. E vos diredes, pero que problema iban ter os Tamara con a censura? Alguén se lle ocurre? Que problema podían ter? Os Tamara, que era un grupo que o seu gran hit era unha canción que estaba solidaria con ese mundo do nacionalcatolicismo. Unha canción que sabemos, por certo. Así que tens que estar agora. Xa, veña, vai. 1, 2, 3. A Santiago voy ligerito, esas palmas, veña. Y con mis paragüitas por si la lluvia me va mojando. A Santiago voy ligerito, suspirando por mi niña Carmela que en Compostela me está esperando. Voy subindo montañas, cruzando valles, sempre cantando. O verde me acaricia porque a Galicia se estou chegando. Hey! A Santiago voy, como un peregrino por el camino de la ilusión. A Santiago voy caminando y con mi cartera en Compostela me quedo yo. Acabamos. Y con mi cartera en Compostela me quedo yo. Venga, este aplauso. Ahora sí. Estamos na Rúa da Pescadería, na Contorna, moi perto do conservatorio, non? Onde empezou Purriños, en fin, deso falamos despois. Claro, esta música, os Tamara, música ligera, música menor, ves? Música ligera, outra vez, eses presuizos. Cando foi todo o momento de voceseiros, pois mirámonos un pouquinho os estudantes por enriba do ombro, do ombreiro, porque, claro, non era música comprometida como pedían. Bueno, por moi ben, neses cassettes dos Tamara, que supoño que moitos de vos tivestes no coche dos vosos pais, por aí andaban, hai un tema que se chama Monólogo do vello traballador. Coñecín ao fillo de Celso Emilio, a Luís Ferreiro, e díxome que eran dos poemas do que o seu pai estaba máis orgulloso, porque fora quen de levar a poesía e mantelo como materia poética a teoría marxista da plusvalía. Carallo, camarada, non? O sea, estábamos cantando esas cancións frivolonas. Agora tomo sol, pero hasta agora traballei 50 anos sin sosego, comín o pan, suando día a día nun laborarreo. O patrón está rico en miña conta, eu a súa estou vello. Ben pensado, o patrón todo me debe e eu non lle debo nin siquiera este sol que agora tomo. Mentres o tomo, espero. Ou seja, as nosas familias, xente que teóricamente non tiña unha formación universitaria, os avós, cantando a teoría marxista da plusvalía. Tíralle do ar. Claro, se non nos dan estas claves, todo é frivolidade, todo é... Por iso, temos esa necesidade. Luisa Villalta abriu un camiño e creo que temos que seguir por aí. Prudencio Romo. Quen era Prudencio Romo? Os vedes que o seu apelido non é galego, era de Levante. O seu pai era garda de asalto da República, un corpo policial da República. E díxome que cando fora o golpe de Estado do 36, que deteran ao seu pai e o levaran a unha prisión militar.
A prisión militar era o Castelo de San Antón. Imaginadevos o que estar ali recluído. En que condicións? Ben, entón dixen, claro, que a xente progresista tivo moitos problemas. Naquele momento dixen, non, que meu pai era moi de dereitas. Era un home de dereitas. E entón, era de dereitas. Mantívose fiel á legalidade, á república. E di que, cando ele foi con 12 anos ver o seu pai, quedou tan impresionado de verlo tan demacrado que estivo un mes sen fala. Pero claro, o grupo de música lixera Los Tamara non podía falar desas cousas. Pucho Boedo pediulle, Puchiño, Deus, o máis grande. Levamos cantos anos xa facéndole a homenaxe a Lina Silva, diante da estatua? Casi 30 anos. Cando tíamos os diplomáticos de Monte Alto, empezábamos sempre a xornada, íamos ao Ventorriño e poñemos unhas flores a Pucho Boedo. E viña a xente do bar espontaneamente emocionada para falar de Pucho Boedo, o neno da Silva, que de pequeniño cantaba tamén que as mulleres no río paraban de lavar para escuitar. Como Orfeo. Para cambiar a voz, acabouse Pucho, cambiou a voz e convertiuse nun mito. Ben, pois Pucho Boedo pediulle a Florencio Romo que musicase un poema de Curros Enríquez, O vello e o sapo. Coñecedlo? Un vello que non ten nada, perdeuno todo, camiña só pola noite, polo monte, clama contra os teus e só ten por compañeiro un sapo que lle di cro, cro. Vamos a ver se lo que me ensayando. Que lle di cro. Aí, que moi ben, que che seña das entrañas, non ben fondo. Que lle di cro. Mirade o logro poético. Estamos falando de alta poesía. Falamos de música popular, pero falamos tamén de alta poesía. O logro poético de Curros Enríquez. Na nosa sociedade occidental, polo menos, o sapo é sinónimo de que? Do viscoso, do repulsivo, do desagradable. Ben, pois isto me estaba tan desesperado que o único compañeiro é o sapo. É unha imaxe poderosísima. Ben, pois, Pucho Boedo pedille, como vos dixen, que lle musicase ese poema. Na aldea lanxana fumegan as tellas, e tras os petoutos vai póndose o sol, retornan proseidos coa noite as ovellas, triscando nas beiras o céspede mol, un vello arrimado nun pau de sanguiño, o monte atravesa, de cara ao pinar vai canso unha pedra, topou no camiño, e nela sentouse para folgos tomar, e dixo, que triste eu estou. E o sapo que oía repuxo cro, cro. E que estaba esperando para chegar ao cro, cro. Non quería chegar aí. Ben, pois Pucho Boedo, na última actuación importante da súa vida, foi no fin de ano de 1985, nunha actuación na televisión galega. Quixo cantar esa canción. E digo eu, que raro, non? Nun programa especial, e sabía que iba a morrer. De feito, morreu 2 semanas despois, 3 semanas despois. Que raro, nun programa de fin de ano, cantar esa canción tan triste, O vello e o sapo. Vedes ao vídeo e está todo rodeado de globos, de confeti, e Pucho cantando e o sapo que oía repuxo cro, cro. E que ocorre? Esa canción vai avanzando e cara ao final, el sabía que ia morrer, insisto, cara ao final di ollou cara aos ceos co puño pechado e cara aos douzales rosbando marchou, os ollos perdidos na escura extensión, e o sapo quedouse cantando cro, cro, pam, pam, baram, bam, baram, bam, cro, cro. Pucho Boedo estaba morrendo e estaba vencendo. Na televisión pública, en horario de máxima audiencia, volvía a reproducir o saúdo libertario do seu pai, da CNT, presidente dos canteiros da CNT, asesinado no ano 36. Volvía a reproducir o saúdo libertario do seu irmán, do sindicato de albanés da CNT, asesinado no ano 36. Entón, a canción é bonita, pero cando sabes a historia, vírase todo moito máis grande. Por eso, non frivolicemos. Claro, pois así que non estades nisso. Pero por eso, superemos ese complexo de Platón e de Aristóteles, ese desprezo para con música popular. Poño outro exemplo máis. Son as cousas que conto no libro. Estamos en Lugo agora. Hai un grupo que canta no coro, un coro que canta na igrexa, co Padre Mato, o coro do Santísimo Sacramento. Unha sección, rapazes e rapazas, preséntanse a San Lucas de Mondoñedo e gañan. Chamábanse Folk 72. Sabes por onde vou, non? Sí. Claro, había que cambiar de nome, porque no 73 eles quedaban no remate, non? Entón, non pasou nada, poñemos o nome da canción gañadora. Como se chamaba a canción gañadora? Fuxan os ventos. Fuxan os ventos. Entón, fuxan os ventos e
que crea, dende a máis absoluta inocencia, música irrepetible, grandiosa. Eles querían cantar en galego. Final do franquismo, había un contexto pouco axeitado. Acudiron ao poeta que tiña máis cerca, o único poeta que había, Manuel María, de Outeiro de Rei, achegaronse eses versos e naceron cancións maravillosas, que todos recordamos. Fuxen os ventos non tiña que triunfar. O único que tiña que triunfar chamábase O Carro, de Lugo. Acordaste do Carro? Con Antón Campelo, que facía moitas cancións tamén para Fuxen os ventos. Pero que pasa? Antón Campelo, as compañías discográficas en Madrid estaban buscando grupos que cantasen nas diferentes linguas do Estado, era o momento. Entón, foron por vaya, en Galiza cae, pumba, e dieron estes. Leváronse a un super estudio de grabación con músicos profesionais, fixeron uns arranxos, fixeron un disco maravilloso. No disco de O Carro toca Pedro Iturralde, o pai do jazz en España, e o disco pasou desapercibido. Por qué? Porque soaba igual que un disco de Serrat ou de Rafael. Chegaron os de Lugo, en tren, e dixeron, non queremos ningún arranxo, non queremos dirección musical, non queremos tocar nós co que temos, co que somos, voces, guitarras e percusión. E nació algo tan bonito, tan simple que absolutamente insuperable. Faces unha prova. 1, 2, 3, 3. Labrado da miña mau, fixen coa miña navalla, veña, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Leva timón e chavella e unha rella furadora, feita cunha lata bella, feita cunha lata bella. Teño que xa de restreo o meu arado arador, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno. A tutti. Labrado da miña mau, fixen coa miña navalla, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Un aplauso. Estaba descantando, estaba sentindo como ese lar de unta estaba levitando, levantándose. É que é fermosísimo, lindísimo. Ninguén pode facer unhas cancións como aquelas, porque era un encontro absolutamente inocente. Pero falemos de Manuel María. Ao outro lado da música, a poesía, ese encontro constante. Manuel María é un home dunha casa de labradores grande, a Casa de Hortas, en Outeiro de Rei, ten inquedanzas poéticas, quere cantar en galego, ou quere escribir en galego, mellor dito, pero é un mundo gris. Primeira posguerra, primeiro franquismo, anos 40, anos 50, anos 50. Entón fai unha poesía atormentada, durísima, existencial, muñeiro de brétemas, morrendo a cada intre. Que título, non? Morrendo a cada intre, advento. Pero di que un día estaba no campo de Santa Isabel, a carón do río Miño, e foi cara a casa, que son unha pequena costa, e di que asentiu, que as cousas que lle estaban falando, literalmente, que estaban cantando. Era como unha especie de cantiga cósmica. Foi como de súbito de ter unha televisión en branco e negro, pumba, e que todo se enchese de cores. E el tivo necesidade de transmitir esa canción das cousas, dos ríos, das pedras, dos montes, da propia chaira, e puxo escribir dunha forma compulsiva. Dicía que era casi como escritura automática, con metros propios da música tradicional, pero non como un retorno ao pasado, senón como esa descripción cósmica. Un ano despois, publicouse o libro este. E cambiou todo, porque o que ata ese momento para a vida pública era la tierra llana de Castro de Rei, foi dende entón e para sempre a terra cha. A terra cha. O poder da poesía. Maravilloso, podéis ir por aí, pero quero seguir avanzando. Entón, ás veces, nesa relación entre música e poesía que reivindica Luisa Villata, este é o método, vos dicía, é o método Luisa Villata que quero seguir, prodúcese o que chamo o transo da música. Pasounos algunha vez de ler un poema e inmediatamente atopar a melodía. Pasa moi poucas veces, pero cando acontece é absolutamente máxico. Apareceu a melodía. Ben, estamos na Rúa do Progreso, Lugo, na casa duns integrantes de Fuxen os Ventos. El, na habitación, ten unha habitación con a liteira que comparte co seu irmán, e puxo a ler Terrachá, porque o pai era garda civil, era amigo de Manuel María, e avisara a Manuel María de que iban deter porque escribiran uns versos satíricos, non sei, claro, e saben que transvirtan iso. E outro, deu de agasallo, o exemplar de Terrachá. Entón dicía que ele estaba así, sentado na cama, na liteira, coa guitarra no colo, estaba lendo, e conforme estaba lendo, saliu a melodía, leía e salía a melodía. E como non tiña grabadora, que fixo? Pois apuntou os acordes en riba do poema, e aí siguen. E o poema era, sabedlo, 1, 2, 3, 3.
non canta na cha ninguén. Forte, vamos. Por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non temos os brazos, veña. Non canta na cha Ahora ninguén, sí, veña. por iso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non hai Canto tan fermoso, fino como un asubío, aunque as vegadas saudoso, faise no arrencho un chío, veña. Non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Aplausos para este coro. Sí, señor. Aconteceu nese ano 70, Baldomero Iglesias Mero, na súa casa, na casa do seu pai, na Rua do Progreso, creou esa inspiración. Cando surden esas cancións son eternas, porque é a perfección absoluta. Pasa moi poucas veces, pero cando surde, ese é outro caso. Estamos agora en Pontedeume. Hai alguén de Pontedeume? Ben, relacións intensas. Intensas, non? Aí, cada quen quere do que queira. Ben, pois uns rapaces de Ferrol, son fillos de militares, pasan ali o verán en San Martiño do Porto, na outra banda da ría. Entón, un que é poeta, gusta de escribir, pois fai uns versos. E ese verán estaba soando polas radios, as de esa radio, e só se escoitaba a Oti Reddy. Laram baram baram bam, hey! Bam baram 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 bam bam, veña! Baram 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 bam, bam baram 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 bam bam. Entón, outro vai cos versos a onde o amigo, e outra vez, a mesmo esquema, unha habitación de liteira, ele está sentado na cama, con a guitarra, arrinca a folla, ras, empeza a ler, e sai o poema, o momento. Sabedlo tamén. Baram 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 bam, bam baram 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 bam bam, ai, vamos, veña. Baram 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 bam, bam baram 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 bam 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 bam, hey! Teño saudade, saudade teño de ti, teño saudade de ti, meu ben. Teño saudade de ti, teño saudade, saudade, eses brazos, arriba de ti. Teño saudade de ti, meu ben, teño saudade de ti. A música galega é moi grande, estáse reinventando, pero cando temos estas claves dende a literatura, faise ainda máis grande, e ao mesmo tempo, a poesía é maravillosa, cando vibra co poder da música, é máis plena, máis grande. A poesía naceu para ser cantada, non o digo eu, digo Celso Emilio Ferreiro. E non hai outro elemento que sigue por aí, que non existe nin alta nin baixa cultura. O que existe é a emoción. Eso que di Luisa Villalta. Ti podes facer a máis alta sinfonía con contrapunto e fuga, que se non transmites emoción ao público, é un exercicio. Maravilloso, técnicamente impecable, pero un exercicio. E ti podes cantar un canto de berce, que se queda dormida a rapaciña que tes no colo, cumpliches a máis alta función poética. E decía Luisa Villalta, ela tiña un grupo con Tomo, que se chamaba Escaino. Luisa Villalta tocou con Milocao, por exemplo, e seu compañero Paulino. Entón actuaron nun festival, non sei que festival era, estivo ben. Pero ao remate vi que entre medio do público apareceu un vello con un violín, tocando o violín, dicía, era con dúas cordas. Empezou a darlle que tes, para arriba e para baixo, e creou a revolución da festa. E todo o mundo estaba maravillado, festivo, felices. E depois de tanta euforia, achegouse a Luisa Villalta e dixolle, que bonito sería saber tocar o violín. E dixo, que lección de vida, non? Eu, con todos os meus anos de conservatorio, de armonía, de artes estudos musicais, non tiña capacidade de transmitir un ápice da emoción deste home. Entón, que non nos rompan a cabeza. Non hai alta cultura, nin hai baixa cultura. Hai emoción. E pódenos iso, emocionar un canto popular, betanceiro, pobres betanceiros que vai ser de vos, de nós. Hai que recoñerse contra ses lambos. O comezo da Neida de Virgilio. Arma virunque canó, Troia qui primus aporis. O importante é a emoción. E os pedantes, ala eles, con as súas pedanterías e cos seus complexos de superioridade. Entón,
Pero aquí tamén no libro reivindico esas outras formas de talento, que están por todas partes, e saen do rego estreito, da industria musical. Faz un disco, sai na televisión, etc. Cando tiñan, bueno, eran como da vosa edade, que tempo tenen estes rapaces? 5, non, eran un pouco maiores. As minhas fillas, teño 2 fillas, teñen 7 e 8 anos. Vinas vendo na televisión pública española, en horario de máxima audiencia, un programa obsceno. Obsceno. Que programa é? Normalmente dime o telexornal, o telediario. Sí, bastante obsceno. No, era Operación Triunfo. Como se lle pode dicir a unha rapaza de 9 anos que a música é para triunfar? Que imaxe tan dura, non? O triunfo, a máxima expresión do capitalismo levado a música. A música será para ser feliz, será para compartir cos teus amigos, cos teus amigas, pero está aí, esa obsesión, que es que fai tanto dano. Unha rapaciña dibuxa ben e dice, parece, ai, que ben, vas triunfar, pareces un Picasso. Non, que non pareces un Picasso, de maneira que dibuxas ben. E que pode ser, e a prova máxima, tapa as orellas aos rapaces, do que digo é cando se expulsa. Non? Expúlsanos e din todos. Tapa as orellas. Expulsan de aquí. Ha sido unha experiencia, me he pasado moi bien, ha sido unha experiencia maravillosa, hijos de puta, cabrón, nos vamos matar a todos. Porque esa frustración constante. Entón, se temos a visión aberta da creatividade, cando cantamos aquí unha canción betanceira, estamos facendo, por que non? Alta cultura, compartindo música e amizade, e cantando melodías e estrofas que veñen da tradición, que nos conectan con este lugar, nos permiten mirar cara ao futuro. Queremos ser todos cosmopolitas, creo, non? Cidadáns do mundo. Pero a única forma de ser cidadáns do mundo é empezar por coñecer o mundo que temos diante do fuciño, as músicas que temos diante do fuciño. Pois isto aí que tens que cantar logo despois pezas de betanzos. Entón, encontreime sen querer con moitas manifestacións musicais para mí maravillosas das que nada sabía. Por exemplo, os cantos das mulleres na conserva. Na industria conserveira, dende Vigo, en Alfageme, ata la Pureza, en Cariño, miles de mulleres operarias cantaban cando traballaban. Deso non sabemos nada. Sabedes algo? Sinceramente, non é pregunta que opción. Non sei, é que ninguén se ocupou disso. Ni siquiera se considera, non? É dicir, por qué? Porque eran mulleres, era un oficio menor, quen lle importa iso? A primeira referencia que tiven, cando traía na Radio Galega, chegou un disco de Cangas. Unha señora que, cancións populares, que decía: nesta fábrica masó, me estou deixando a vida, de tanto empacar sardiñas, teño as mansiñas perdidas, mira. Pensei que era unha anécdota. Depois en Bueu, estuve colaborando coa Coral Polifónica, e que cantábamos na conserveira en Bueu. Dicimos, non cantábamos nada, li un pouco, dixo unha, si cantábamos isto. Sempre o que se chama contrafacta, adaptar unha melodía. Ahora que estábamos ben, dábamolo por ben feito, chega o camión do bonito, a reventarnos do peito, e despois cando acabamos, vamos correndo pra arriba, alá ven o encargado, mándanos coller sardiña. Esta canción tan humilde explícache como era ese traballo. Traballo a destajo, a obra feita. Rematabas o horario laboral, ibas para casa cansadiña, viña máis peixe, a seguir traballando. E non te queixase, pois te queixabas unha cantaría que aprendí no Grove, da Teneixé. Cala boquiña, anda lixeiriña, non esteas a protestar, que como abra la boquiña, maña non ves traballar. Canción social, canción protesta, contra o encargado que se explotaba. E deso ninguén nos conta nada. Así, as mulleres da conserva facían canción protesta. Tiñan outra, vostedes están atentos, tiñan outra en Bueu que falaba tamén do encargado. A primeira parte estaba todo ben, era precioso. Parecía, cando tiña 15 anos, fun con miña nai ao Teatro Colón da Coruña a ver un musical que era Mami, quiero ser artista, de Conchita Velasco. E tiña un Mami, quiero ser artista, e tiña un nombre que se chamaba Horchatera Valenciana. E serían todos vestidas de horchateras valencianas. Ben, pois a primeira parte pasa igual, non? É todo perfecto, as obreras de Masó, vestidas, esa parte está en castellano. Depois falando encargado, aí pasa en galego. Entonces empezan dicindo: las obreras de Masó son las que llevan la palma, qué bonito, con sus delantales blancos, con sus mandilones blancos y el gorro que le iguala. Parecen blancas palomas cuando están en su labor. Cuando viene una visita, mucho le gusta al señor. Un mundo ideal, ¿no? Pero ahora falando encargado. Galego.
Dicía un que xa morreu, inda vir outro peor que eu. Dicía un que xa morreu, inda vir outro peor que eu. Un mundo que está aí, ao noso lado, do que non sabemos absolutamente nada. E non é dereito. Por que? Por presuizos académicos e por falta de sensibilidade. Tamén, ao longo dos anos, fui atopando con algo que esqueci totalmente. Xa falamos dos gaiteiros do mar. As cancións que facían os mañeiros galegos en Gran Sol e en Terranova. En Terranova, nos anos 60, facíanse cancións en galego. Podes facer, En Terranova, nos anos 60, facíanse cancións en galego. Había unha illa pequena, Aina, claro, en San Pierre e Miquelón, de dominio francés, onde atracaban os galegos e os portugueses. Entón, cantárame o fillo de Periquete, tamén, de Fontán, de Sala, que era o patrón máis novo, que mandou unha parella de bacallau, mandaba o Bastiagueiro e o Riazor. Cuidado, esta canción ten un detalle tamén importante. Entón, dicía que non ia a pescar nada, porque era un enchufado, era un neniño, pero pescou. E foron, tan contentos, ao baile de L'Etoile, da Estrela, en San Pierre e Miquelón, que levaba o señor María. Eran franceses, o señor María e o fillo, Américo, que tocaba o acordeón. Eran franceses, pero cantaban en San Pierre e Miquelón os 4 vellos mariñeiros e a Rianxeira. Foron de festa, levaban 5 ou 6 horas, aburríronse, e como derivaban a festa? Aquí vese claro. Acabou unha loita entre eles, así con estas cadeiras, non? Así, lixeiras, dándolle coa cadeira na cabeza, man aberta, moita nobleza, pero claro, a senhora non lle gustou que lle destrozarse o mobiliario e chamou a policía. E para resumir os feitos, berraba: España en guerra, España en guerra! Chegaron os xendarmes, en toda a illa había 2, viron o ambiente, que tal? E decidiron acuartelarse. E cando acabaron os folgos, acabou a loita, e Blache, o maquinista, que era de Baiona, fixolle esta canción ao seu patrocinio novo. Somos apelido Blache. Sí, está aí, está no teu subconsciente, non te acordas. A ver, pensemos, unha pista non, deixamos cara atrás. Habrá 15 anos. Océano Índico, piratas somalís, o Alacrana e o Praia de Baquio, eses barcos de Bermeos asaltados. Non che soa esta historia? Polos piratas somalís. Para ti non, pero alguna xente que hai, pois o capitán de un dos barcos era de Baiona e chamábase Ricardo Blache. Era afortunadamente. Entón preguntei se coñecía este outro Blache, o que fixera a canción de Terranova, e dixo: pero como non vou coñecer se o meu primo? En que país vivimos? Non, o día da festa, os dous comían na mesma mesa. E logo un ia a pescar a Terranova, mellor, a Terranova, e outro ao Océano Índico. Ben, pois vai a canción. A canción decía: Periquete, Periquete, falado do patrón, tes cabeza de león, quixeches tomar San Pierre, estilo Napoleón. Facía a mistura entre canto américo e corrido mexicano. Esta versión, digamos, familiar edulcorada, porque a versión directa era máis explícita, era Periquete, Periquete, pedazo de mamalón, quixeches tomar San Pierre, estilo Napoleón. Que tal comigo? Que fixeches, Periquete, Periquete, que fixeches, pedazo de mamalón, quixeches tomar San Pierre, a estilo Napoleón. Outra vez, xa collestes, un, dos, tres. Que fixeches, Periquete, forte, Periquete, que fixeches, pedazo de mamalón, quixeches tomar San Pierre, a estilo Napoleón. O Bastiagueiro e o Riazor a facer consumo foron a San Pierre e os tripulantes pediron permiso para saltar a terra despois de comer. Así que cenaron, saltaron a terra e para o Estrella foron a bailar. Que clase de baile, pum, pum, facía esa xente, pum, pum, que houbo máis sopapos que onde o fan. Como empezou a cuestión, eu non llo podo dicir, que yo diga Periquete, que tamén estaba ali. Berrejaba Periquete a súa tripulación. Adelante, mis muchachos, si ganamos 6 cervezas, pero si perdemos non, darlle duro na cabeza. Aquelo foi de medo, o que ali pasou, aquelo parecía un combate naval. Teléfonos segonios e a telefonía, e tamén o dixo a radio local. Coro de unta, que fixeches, Periquete, Periquete, que fixeches, pedazo de
Mamalón. Quixeches tomar San Pierre a estilo Napoleón. Atención, e dentro de pouco se saben Betanzos na ciudade Sada, xa o saberán, que andan dicindo que es moi mala besta, que non te sentido nin formalidade. Ese coro, que fixeches, periquete, periquete, que fixeches, pedazo de malo, quixeches tomar San Pierre a estilo Napoleón. Forte ya. Darlle duro na cabeza. Aplauso poderoso, coro de Úrsula. Vamos cantar con ustedes. Pero além da anécdota, esas cantigas dos mariñeiros por todos os mares do mundo, das que non sabemos nada. Chirría, en Rianxo. Sabedes que os mariñeiros galegos, cando foi 25 de abril, fixeron na guerra da dependencia de Angola e Mozambique, facían de intérpretes. Temos unha canción, me seco que fala disso. Pois un chirreo, un tal Chirría, facía esa canción de a selección española anda buscando xente en Angola, fechou o Benito Cacho e mailo fillo da Carreirona. Non sigo, porque, insisto, está ubicado en África. A creatividade, que está por todas partes, e que non aparece nunca nos medios, e, por suposto, nunca na academia. E a expresión máxima da creatividade sodes vos, Betanzos. Veño, vamos a ver, 1, 2, 3, 3. Betanzos, que historia te veña de tempos atrás, cando non había ninguén, nada máis que lanchas. Como sigue? hai unhas valen pedradas, os porcos das alamedas, o celado é de faia, eu sei non das tabernas. Pobres betanceiros, que vai ser de vos. Hai que repoñerse contra eses lampos. Veña, hai que lle dar nos cadrís, nos pés e nas mans, os desegotamos de aquí a tanto lanchar. Espectacular, bravo. Orgullo betanceiro. Dunha forma desordenada, fun aprendendo uns detalles do talento betanceiro. Simplemente, un vindeiro, cando vos sodes unha factoría de creatividade, se empezando polos gaiteiros, o gaiteiro Rilo, que naqueles anos o que se enfrentara ao Ventosela. O Ventosela tiña chaves, como sabedes, e outro díxolle, bueno, Ventosela, moita chavería na Canaveira, entón xa dixeron, di que nos levamos mal, falamos do século XIX, pero nos queremos moito, verdad, Ventosela, xo queremos moito, pero todos imos intercambiar o que máis queremos, son nosas gaitas. Entón, claro, o Rilo colleu a gaita do Ventosela, pero ia para baixo, e o Ventosela, coa gaita de Rilo, feito coa súa navalla, foi incapaz de tocar. E logo, sabedes que o Rilo era tamén regueifeiro. Entón, houve unha polémica aí que o alcalde atribuíanlle que deixara embarazada a unha rapaza, que non é verdade. Entón, iso, por favor, fai unha cántica, fai unha regueifa e aclara este detalle. Entón, fixo a cántica. E como decía? Pois decía o nome dunha rapaza calquera, non? Rosalía. Rosalía tiene un hijo. Ese hijo de quién será? Non es de cura, ni es de fraile, es del alcalde de la ciudad. E despois tamén se dos contos aquí a fábrica que era, de Viñalar ou de Coes? Coes. De Coes, non? Que cando chegou a fábrica, que claro, como a xente non estaba moi cia para ese viño, buscaron a dous referentes, a dous influencers, a dous líderes de opinión. De quen falamos? Do Cafú e do Xanocas. E ves así as fotos do Cafú e do Xanocas aí brindando con Coes dunha forma impresionante. Xa falamos de Buñoz, esa epopea Betanceiro, esa epopea con os españoles por Europa adiante, de Casal, o do Muño Roxo, non? Cos beirantes, que é puro talento, é unha fábrica de talento. Hai unha historia moi bonita, recordades, non sei se xa pecharía, non? Carlos Sobó, o que ten a Roza de Vigo, e aquí siguen tendo taberna, xa pechou, non? En 2 anos. Eles viñan de Alongos, entón vendían aquí o viño do Ribeiro, e tiña a orquesta brigantina, era. Creo que chamaba así, falamos claro, tipo do século XX. E hai unha historia, vedes nas fotos da orquesta brigantina, o libro maravilloso que había que editar de Xulio Cun sobre as orquestas nas mariñas, manexades ese libro, tédelo. É verdade, cando, está Bastida, inventora máxima,
cando ves ese libro pasa algo extraordinario, que todo o mundo encontra familiares. Todos temos familiares músicos, que iso é algo, para min, fermosísimo. Ben, pois, onde estaba? Xa me perdí. Aí sí, pois, falando deses, hai unha historia alucinante, que era o señor Armando. Falamos, non a sabedes, porque xa foi de principios do século... Non, do ano 36. Armando era, vedes as fotos desa orquestra, son todos xente nova, está Carlos coa batería, un neniño, e hai un señor maior. Armando era da banda de Alabarderos del Rei. Chegou a República e dixo, claro, non tiño traballo. E onde podo ir traballar? Pois aí no norte, por Galiza, na Coruña, é unha cidade con moitas posibilidades. E colleu toda a súa familia en tren e foron tirando. O que sería esa viaxe, un lote de fillos dende Madrid, e non chegaba. E cando chegaron a Lugo, preguntou, falta moito para Coruña? Non te preocupes, a seguinte cidade é Coruña. E chegou, e parou en Betanzos sin festa e baixaron. Baixaron aí ás 5 da mañá. E eu dixen, e que facemos? Nada, estaba esperado. E entón preguntou ele, hai aquí algún músico? E levábanos a casa do pai de Carlos Sobó e integraron na orquestra. E xa ficou aquí como que era músico. Son historias bonitas de verdade. O señor Crisanto, porque non sabedes que sois un referente musical para todo o país. O señor Crisanto, da Orquestra Novidades de Rábade, tiña 14 anos e o pai consideraba que non podía tocar con Orquestra Novidades, viña de aquí. Pero unha orquestra, los chicos del jazz, dixeron, rapaz, te tocas con nós. No palco da Praza do Campo, estaban ali. Entonces, puxeronse a tocar o máis famoso e difícil paso doble, Agárrate Saxo, que ten un fasostido de moi difícil execución. Entón, estaba ali aquel de niño e todos a xente maior, betanceira, melómanos, dicindo, isto é un infanticidio, un desastre, como poñen a tocar este rapaz? E vai o rapaz, empezou dubitativo, foise crecendo, e cando chegou ese fasostido, de uno con tanta limpeza, con tan acaído, con tanta intención, que o saxo estricouse. Puxo deito un momentiño e logo volveu ao seu. Realismo máxico betanceiro. Claro, e sobre todo, e por favor contaremos algún caso, para min é o máis grande de todos, o músico que cambiou a historia da música galega contemporánea, Antonio Cal Purriños. Que dices a Purriños? Aí está, non? Clunia Jazz, e que aí está. O jazz galego só se pode entender. Eu cando era un rapaz, íamos 15, 16 anos, íamos ali era ese momento de actividade total na Coruña, abriron un fillo a jazz, íamos con moita timidez, porque claro, eran os tempos dos punkis, pensábamos que o jazz era unha música moi intelectual, moi distante, moi fría, chegamos ali, éramos a Purriños, dalle que tes, ¡buah! Porque era un músico salvaxe. Como sabedes, Purriños, porque o pai xa era músico, marchou cara a Brasil, tocando a batería, creo que por non facer a mili, e volveu, dende Londres, feito un auténtico virtuoso do saxofón. E foi cando creou a Orquestra de Jazz de Betanzos, que foi unha referencia absoluta. Roberto Somoza, que é un número 1 no jazz, di que tocou con moitas persoas, que tivo moitos mestres, pero nunca foi tan feliz como con Purriños. Dicía, os concertos eran maravillosos, e aparte dicía tonterías, pero estaba moi ben. Dicía, por exemplo, presenta e dicía, hola, boas tardes, chámame Antonio Cal. Ben, tamén me chaman por teléfono. Acabamos que viña de, vienes a estar con Lito, o músico. No, é que é absolutamente maravilloso. Ben, pois quería seguir, xa estou acabando, porque xa non tempo falando, desa creatividade total, ese fenómeno que se chama creatividade, que nos deixa de ser espectadores e convértenos en centro do mundo. Diante desa dinámica capitalista, se tes cartos, pode ser un espectáculo, a maravilla de crear nós os nosos propios espectáculos. Sempre, lá vamos falando co tema do Bravú, con Xan, disto, non? Sempre é moito máis emocionante tocar tina que toque regular que acudir ao maior concerto. Entón, hai un filósofo, xa lo comentei antes, profesor de literatura, Wisnik, que fala de como Luis Villalta, como os presuízos musicais xa veñen de Grecia, que di que todo o planeta Terra, o seu rolo, é periferia do que pasa en Estados Unidos. Toda a industria cultural parte de Estados Unidos, as películas, a música, etc. De todo o planeta Terra, excepto Brasil. Porque Brasil é tan potente que todo o que acontece, que todo o que chega a Brasil, inmediatamente convértese en brasileiro. E é certo. Eu digo, Brasil, Betanzos, e Ourense. De Betanzos teño que mirar a tese, pero de Ourense podo decirlo con plenitude.
É un disco revolucionario que inventaron a música mestiza antes de que chegase Manu Chao. Un disco que se vendía, un casé que se vendía polas gasolineiras. A charanga do Cuco de Velle. Lembradelo? Sí. Aí hai xente que curte, non? Vale, estamos aquí lanzando estímulos. Eso é importante. O señor Claudio, que era músico, na pallera da casa, en Bello, unha aldea que está ao lado, puxo a vender o viño, chama un furancho, no mostrador puxo unha diana, e aí petaba, se facía de bombo, e tiña e decorou o local con un elemento fundamental, con un póster da cantante italiana Sabrina, dedicado a ela. E xa foi aí, chegou a pulpeira e naceu a revolución. Hai alguén de Ourense aquí? Pero seguimos aí. En Ourense hai un himno tribal, que é a súa versión do San Benitiño. Vos, se non sabedes, decide Duduá, simplemente, vale? Se vas o San Benitín, Duduá, se vas o San Benitín, Duduá, se vas o San Benitín, Benitiño, Duduá, non vayas o de paré, Duduá, non vayas o de paré, Duduá, non vayas o de paré, de paredes, que hai outro máis milagrei, Duduá, que hai outro máis milagrei, Duduá, que hai outro máis milagrei, milagreiro. Se vas ao San Benitín, tú non vas, se vas ao San Benitín, eu non vou, se vas ao San Benitín, ai, mi madre. E para isto hai que ser de Ourense, os de Ourense poñen o copo de viño na cabeza e bailan ao redor. É a superación da tensión entre o Apolinio e o Dionisíaco, non? A cabeza, a razón, o elemento Apolinio que sostén o elemento Dionisíaco, o viño, non? E vai aí, la, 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 veña, vamos de palo, la, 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 forte, la, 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 veña, Teresa, la, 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 la. Acaba de chegar a profesora de griego. Teresa. E estaba comentando, ser testemunho do que acabo de decir. Estaba falando da charanga do Cuco de Velle, e que representaban, cando puñan a copa de viño na cabeza, representaban a superación entre o Apolinio e o Dionisíaco. Porque a razón, que está, o elemento Apolinio que está na cabeza, non era, sostiña o elemento Dionisíaco por excelencia, o viño. E estábamos neste punto. Pois eso, unha grandísima compañera e mestra. E teño que dicir, para a historia, Que cantamos? que celebramos en Tebas, na Hélade, o día de Rosalía, cantamos Negra Sombra. Que sí? En homenaxe a Edipo. Hai testemunha. Que temos grabado. Claro, se hai alguén que representa a Negra Sombra existencial, quen é? Edipo. Pois aí está. Con este poder metanteiro. Pois moitas grazas. Vamos, ¿cómo estamos? La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Y arriba. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Este é o himno tribal de Ourense, por excelencia. Pero quen compuxo esta canción? O Cuco de Velle, quen? ¿Qué? Pero sí, Jácome caso. Vamos a ver, Jácome hai que decir que é un de que honra, que é un grandísimo pianista. E logo estuvo Baltar que se quiso apropiar desta comparsa. Pero quen compuxo esta melodía? O Cuco? No. Non foi o Cuco. A ver, pero moi ben esa tese. O señor Cudeiro, que era os pichís, que tamén tocaban ali, tampouco. O inglés, que tocaba ali, tampouco. O Meigas, que era do outro grupo que de ali de Ourense, tampouco. Suso Bamonde, non? Suso Bamonde. Suso Bamonde foi o produtor do disco. Tuvo esa visión, levounos ao Mosteiro de Ceranova e grabou esa aí, tuvo esa visión. Un grupo de música popular sin un tipo de valor para os ambientes académicos. Non. Esta canción compuxo un cantante italiano chamado Tony De Lara. Podéis facer, E compuxo para o Festival de San Remo. E a canción chamábase Norma, Norma Mía. Yo voy a quererte a ti
Eu voglio quererte a te, Norma mía. Norma entrou pola porta da palleira, sufriu a metamorfosa que tirar do cuco e se vas ao San Beniti, se vas ao San Beniti, se vas ao San Beniti, Benitiño. O poder da creatividade, música mestiza antes de Manu Chao. Que pasa? Non hai ningún crítico que considere, porque claro, era unha cuestión absolutamente menor. E depois crearon outro hit, que tamén sabedes. Veña, vamos. E o paraugas do Xosé, Do Xosé, do Xosé, é un paraguas moi malo, do Xosé, do Xosé. Si le caen 4 gotas, do Xosé, do Xosé, ya se le humedece el palo, do Xosé, do Xosé, y por eso una mulata, do Xosé, do Xosé, por moi mollada que este, non se poría debaixo. De onde, macho? Do paraugas do Xosé. Veña, coro da pregunta. E o que meu é meu, é meu. E o que teu é teu, é teu. Que eu non quero que vayas dicindo. Que tal de forte? Que tumba, que dalle, que tal que sei. Volta agora, vamos aí. E o que meu é meu, é meu. E o que teu é teu, é teu. Que eu non quero que vayas dicindo que tumba, que dalle, que tal que sei eu. Que tal que sei eu. para, que sei eu, para, que sei eu. Cousa bonita. Cal foi a canción originaria antes de pasar pola metamorfose. E entón, temos un gran erudito que aí con Rafael empezou a buscar músicas. E como salía unha mulata, dixo, isto ten que ser unha canción cubana. E peneirou a música popular cubana toda e non apareceu. E depois de moito buscar, apareceu un tal Lucena, andaluz, non é Luis Lucena, que tiene que se chama El Paraguas del José. E entón, pero poder desta factoría de creatividade, non? Agora falamos de suitcase, de encontros creativos. É tan grande que chega ao presente. A xente maior tomaba viño, claro. Os nenos se iban polita, a palleira tomaban Fanta, non? Estaban coa Fanta e coñecían ese proceso creativo. Entón, un deses rapaces, andando o tempo, que estuvo aí, se criou na palleira, colleu un libro de Eduardo Galeano, que se chama Las venas abiertas de América Latina. Abriu o libro e empezou a ler un poema. Licor de las verdes matas, tú me tumbas, tú me matas. E inmediatamente convertiuse en licor do negro café, que me tumbas, que me matas, licor do negro café, fasme andar a 4 patas, acompáñame a unha festa, emborráchate comigo, que nos atope a mañán, abrazados como amigos, que nos atope a mañán, ay la la, abrazados como amigos. Que se corroña, vamos a estar. La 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 la, hey, la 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 la. La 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 la. A maravilla do Cuco de Velle, creador desa factoría de talento. A cinta humilde, pouco valorada, porque eran xeñais. Traballei nun programa que se chamaba Galicia Sitio Distinto, que levaba Antón Reis, entón, de Levenos ali, e tiña unha versión de Stone Miguela, da ópera Por Xambés, non? Cantaban vai nevar e vai chover de carallo. Cantaban blues. E o Cuco reservábase ao final e tiña un momento dadaísta. Porque despois de cantar toda a canción, remataba a peza e dabanlle paso e dicían e se escuchou unha voz celestial que decía, e aparecía o Cuco que decía tranquilo Abraham, no macho rapaz que se apareceu o Mecher. Non sei o que quere decir, é surrealista, non? Pero funcionaba. Pois
Pois cando estaba contando, contei este proceso no artigo, sobre todo a factoría, como o Ico Rafael fixo, seguindo ese sistema de Icor Café, e chamou o meu irmán de Ico, Carlos Rafael, enfadado non, cabreadísimo. Dixe, non, xo, son moi mal, metiste a pata, pero por qué? Non, iso non se pode facer, non se pode escribir de unha forma tan lixeira, non, pero vamos, por favor, por que o fixe? Fallaches no fundamental, en que? Dixeches que vivíamos Fanta e vivíamos Mirinda. Bueno, unha factoría de talento. Agora sí que estou rematando. Xa está descansos e queres ir cantando pero de unha forma máis libre. Tamén no libro, nesta reivindicación dos talentos, da arte popular, pero insisto, non o reivindico como anécdota divertida que tamén, sino como artistas de grandísimo talento que merecen ser coñecidos e recoñecidos, porque eso somos un pobo de artistas. O tópico, afortunadamente as cousas cambiaron, decían que nós non éramos artistas, non? Que éramos ben un pobo así un pouco fosco, que os invertidos e divertidas eran as andaluzas, que o son. Pero claro, cando nos dan, non podemos ser artistas, cando a primeira condición para subir un escenario era cambiar de lingua. Eu traballei nun programa na Prisión de Galega hai moitos anos, non vos acordaredes, que se emitía os mércores. E logo, como vivan máis da audiencia, cambiaron no de día, non? Chamábase Luar. Pois esa primeira temporada de Luar apareceu unha rapaza moi hippie, con ideas moi longas, e unhas señoras moi tímidas, con escondidetas, subiron ao escenario, víronse con a mesma iluminación que Miguel Bosé, puseronse crechas a fondo, se empezaron a tocar, e foi a revolución. A rapaza chamábase Mercedes Peón. E as pandereteiras, a partir desa aparición televisiva, descubrimos que todo o país, nas casas, as mulleres cantaron sempre, e non o sabíamos. Dicía Mercedes que para apañar as primeiras melodías, que viron a aldea, claro, non era chegar a aldea, dicir, señora, cante, non. Tiña que falar co cura. Falaba co cura, e despois, ao remate da misa, dicía cura, veñen dos rapaces da Coruña, se arranxan unha canción, e había unha persoa que era moi difícil. A raíz da erupción televisiva, en todas as partes sabían cantar, mulleres. Nara do Zan, no seu barrio. As mulleres, as veciñas, coa pandeireta, etc. Donde a Mercedes Peón, que chegou por Viana do Bolo, chegou tarde para buscar o folión de Fradelos, chegou 10 minutos tarde, e cando chega, estaba a aldea toda esperando. E o alcalde montado de cabalo. Foi unha revolución. Ben, pois quero reivindicar que algún de vos se que coñeceres e seguro que pasa na súa casa. Finita Gaia, Martela. Que parou na Martela? Paraches ti? Solo ti? Nunca foi a Martela? Si que me extraña, ben, non? A Martela, a ídola da miña oa. A Martela foi, Finita Gaia, a primeira muller que cantou nestas mariñas cunha orquesta. Ela era de Castelo, ao lado de Tadeallo. Entón foi ali tocar, era aquelas costureiras que levaban a máquina de coser na cabeza, cando iban de casa en casa. Disto fala moito Manuel Rivas. A tía de Manuel Rivas era a compañera dela. Entón foi a Castelo, foi tocar a Orquestra Mayo. Antonio Mayo, Juan Mayo e Daniel Mayo. Dos acordeóns campando no escenario. E ela subiu de espontánea, cun traxe azul cielo que se fixera ela, e triunfou. Ese foi artista. E xa escapou da casa para ser artista. Porque o pai dicía que os músicos eran xente da tralla. Escapou da casa, triunfou cos Guiliade, que vai da Raspita. Sabemos onde queda Guiliade, non? Non se non é. Era maravillosa. A miña avó, cando supo, que dixo, vas a entrevistar a Finita Gaia, que entrevistar a Lola, dixo, ai, que ben, era como dicir, o meu netiño por fin fixo algo bom na vida, non? Claro. Finita queda embarazada. O mozo non quere casar con ela e tanto ten. E tira para América. E chega a Venezuela e triunfa. Nun local que chamaban en Caracas La Vaca Sagrada. Porque tiña a escultura dunha vaca, e cando muxía esa vaca, en vez de leite saía ouro. Debe ser líquido, ouro líquido non. Saía, estaba a volver. En vez de leite, Venezuela, aí está. Échame un trago de ron y toma tu cerveza junto a mi corazón. Este coro. Tú eres la camarera de mi amor. Eu son tan devoto de Antonio Machín. Aí está, vengo a cantar. Pero vengo a cantar matizando un pouco. Como veo Teresa Amado, a miña profesora de grego na Universidade de Santiago, imos cantar, vou cantar eu vou fazer o seu coro, Camarera de mi amor, pero en latín. Porque cando unha canción bonita é cantar en linguas clásicas. Entón empezo. In ac taberna vidim primo tempore. Quero dicir que cando os pregunte, que tal o pasaste? Estou ben, porque cantamos en latín. É só unha anécdota, non? Aí queda non. Vai. In ac taberna vidim primo tempore. In ac taberna de vitam plena.
in a taberna hagueron tanta res, cuia venio sempre a toc, imple crateran ronis, et viventuan servician, apud-me un cor, tu es ornetris et es amor. Tutti ora. Camarera, forte! Camarera, tú eres la camarera de mi amor. Camarera, camarera, tú eres la camarera de mi amor. Claro, Fita Gai triunfou en Venezuela, na Banca Sagrada, sí, porque digas ti. Digo ti e teño que creer, non? Non, teño testemunhas de primeira mano. Díxomo o meu avó, e máis o meu tío Manolo, que estiveron por ali, que a viron, tocando con unha orquestra referencial. O meu avó, Manuel Iroa, era de Perillo, autóctono. Por exemplo, a praia de Santa Cristina non chaman Santa Cristina, chamabanlle os Morouzos. Paraban no Recobar, é unha historia moi longa. Cando tiña 11 anos, empezou a traballar de espión da construcción, cargando area para as obras da Coruña. En verdade son casas pétreas, pero na Coruña hai moitas casas que choran, de area chorona, porque é area que veu da Ribeira, nunca perdeu aquí onde usar. Fixade, un rapaz de 11 anos, cargando area, tamén moi duro. Pero tuvo a sorte que un medio irmán envioulle cartos dende Nova York para comprar un clarinete. E deixou de ser peón de construcción e fixose músico. A xente de Sada e de Perillo emigraban a Nova York. Tiven a sorte de facer un programa de radio en Nova York en moitos anos, entón poñamos música alega, e a primeira entrada, a primeira chamada telefónica que entrou, dixo: arde Perillo fumeja Montrol. En Nova York. Empezou nunha música, as músicas das mariñas, das que fala Kunz no seu libro, que lle chamaban os Canosa de Dornero. E despois, co seu primo Lolito, fundaron unha orquesta tan potente que había que escoitala con bufanda. Tiña tanto vento. Os satélites da Coruña. Cuidado. No ano 55, os satélites da Coruña embarcaron en Vigo para triunfar, para tocar en Venezuela. A primeira orquesta galega que marchaba cara a Venezuela. Chegaron a Venezuela, tocaron fracasaron. Vou repetir, fe de vos. Non pode ser. Oye, chegaron a Venezuela, tocaron fracasaron. Os satélites fracasaron. É imposible. Non, é moi fácil de entender. É moi fácil. Foron a Venezuela a tocar música tropical. É como se ven unha persona de Tasmania facer música galega. Como sabedes, a música galega, a música europea, é totalmente cuadrada, a tempo. 1, 2, 3, peñamos. E pousa, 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 toques daquela cousa. Ai, la loba, e pousa, pousa, siña, e toques daquela cousiña. A música tropical é totalmente sincopada. Yo soy el son cubano, todos me bailan contentos, se divierten como hermanos, soy guajiro monte adentro. Fracasaron, volveron todos, menos un, chamábase Pucho Buedo. Pucho caiu ali como cantante crioulo. Fracasaron, pero aprenderon. E a volta trouxeron todo o esplendor da música tropical. Onde o levaron? Ao campo da festa. E por iso esa música para nós é unha música moi próxima, moito antes de que en Nova York inventasen a palabra salsa. E por qué? Por que tan próxima? Porque todos somos fillos do campo da festa. Mais ben da xesteira ou da silveira que estaba detrás do palco do campo da festa. E esa música na bola dentro, veña, 1, 2, 3, aquí no lar de Unta, que hora é? É cedo, a 1:30. A 1:30, no lar de Unta, 3, 2, 1, vai. Así foi que empezaron papá e mamá, tirándose piedritas sin niña. Así se enamoraron papá e mamá. E aquí no lar de Unta, que máis, tirando unhas pedriñas pola mañá. Así foi que empezaron papá e mamá. Somos un pobo de artistas, temos que recoñecer estes datos. Pois estaba con Finitas, porque se non xa derivo, Finita, en Venezuela, chegou, triunfou, e de repente chegou o problema. Casou con repugnante. Sí, pero era repugnante duro. Era italiano, o xente italiana encantadora, cuidado. Pero este era repugnante. Non, era repugnantísimo. Conforme casou, dixo Finita, acabou o seu escenario, pasa para casa. Era repugnante, E Finita tivo que dedicarse a outra profesión, ou seja, a costura, durante 20, 30 anos, cosendo camisas,
esperando que o repugnante lle dese un toque. Morreu o repugnante, aforrou un pouco máis e volveu. E cando volves de Venezuela, que faz? Cando volves de Suiza. Faz unha casa grande, non? Un castelo, que quede claro que te faches de migración. Non, Finita Gai fixo un café concerto, onde era a deusa, a raíña, a Martela. Pero claro, aí vemos o problema. Ela fai o café concerto, todos os aforos dunha vida, e dicen, pero a señora que ven, tiene que montar unha orquesta de vellos. Os vellos, esa non pode estar. Ben, pois viñeron os novos, viñeron os vellos, isto que salí, fuches testemunha, era unha festa maravillosa, con seu moncho, non? Yo no soy de por aquí, yo soy muy barranquillera, yo no soy... Yo me quedo en Tabeallo y no me voy más, el amor de mi moncho me va a matar. Fofo, era maravillosa. En vez de fixe unha canción para calar esas bocas insidiosas que se metían con ela. Cando lo diga, conto 3, e vos tenes que decir vieja. Pero con potencia, se vamos a medio gas non vale. Pois senón non teño flow. Veña, 1, 2, 3, sí, vieja, non? Máis forte, máis forte. Que es esa unánime, fortísimo. 1, 2, 3, sí. ¡Vieja! Pero bien plantada. Y aunque digan cosas, yo estoy muy cuidada. 1, 2, 3, sí. ¡Vieja! No, usada. Y conmigo tienen lo que les faltaba. Y conmigo tienen canciones y más nada. Finita Gai. Finita decía que eran duas persoas. Ela era empresaria e artista. Como empresaria, a Martela era durísima. Eu como empresaria, a Martela son durísima. Como artista son maravillosa. Pois, ata aquí a miña exposición, pero temos que rematar cantando. Temos que superar ese duelo histórico entre Betanzos, a capital, o gran porto medieval, a terra do viño, e ese porto pequeniño que foi comendo as papas, pouco a pouco. De que falo? Pero Betanceiros, que queredes? E despois? E despois? É que volvo outra vez ao mar fondo. Claro, esta vez se dicía, porque esta historia betanceira, o gran porto medieval, o fiordo de Betanzos, do que falan as sagas vikingas, e o gran centro que foi perdendo calado, como lle pasou tamén a Pontevedra, e outras moitas cidades, e quedamos sen ese tráfico marítimo. Entón, vamos, porque tamén está aquí xa, vamos facer unha aperta coruñenta, aquí nos Lar de Unta. Imos xuntarnos, e imos cantar, compartir a palabra coruñenta perfecta. Esa palabra é Orzán. Sí, a Bahía de Orzán. Por que digo que é perfecta? Sabedes a Martinet, a doble articulación da linguaxe, Saussure, que a forma da palabra non se corresponde co fondo, non ten nada que ver, a non ser que sean palabras onomatopeicas. Pero non, pero Orzán é unha palabra perfecta. Porque empeza redonda, ou ese o redondo, como é redonda a Bahía de Orzán. Colle velocidade, como colle velocidade as ondas. E por fin, racha, estoupa, como estoupan as ondas, como rompe cando chega a regueira. Orzán, con ese Z fricativo, ese A aberto e ese N que é pura escuma de mar. Veña, anicademos un poquinho e facemos así Orzán. Vamos lá, 1, 2, 3. Orzán! A ver, fondo sur, veña. Liberádemos un pouco, aí están, veña. 3, 2, 1, vai. Orzán! Se non o facedes non podemos. Solta os brazos, veña, se non vamos seguir. Veña, fai, veña, 3, 2, 1, vai. Buah, esta invocación orzaneira, aquí no Lar de Unta, puxímola a cantar, entón. Xa está a cousa dominada. E aí vai. Teño aquí os apuntes. E vai. Claro, os apuntes. Xa sabes que hai acordeos grandes e acordeos pequeniños. Cada quen ten o tamaño do instrumento que se merece. É moi grande non é, non? Pero aí estamos. Xa sabemos, somos un coro, verdad? Estamos en letra, vai. Vai. Aí estamos, veña,
porque sei, levo dentro pensar, porque sei que estarei na tua entraña, móllame na tua palabra, no teu nome, móllame na tua palabra, no teu nome, orfan. Este correllamos. Porque te rayado na infancia, porta escura, trebón de súa lei, onde agarra o miserio, arde todo o universo, na luz do teu sol, arde todo o universo, na luz do teu sol. Fortísimo. Cosa bonita, bella música, bella poesía, bella palabra de Luisa Villalta. Media, dale nunca. Muchas gracias. Ben, aquí están os libros, alguén quere mercado, Piosini, aí vamos todo. Dime, dime.